O 7 de novembro de 1790 é unha data importante na historia da lingua galega, porque nese día Melchor López, mestre de capela da Catedral de Santiago, asina a partitura para a orquestra, coro e solista dunha panxoliña con texto en galego, Da Ulla a meu cabo veño. A meu cabo significa só, sen compaña. Supoñemos que se estreou no Nadal dese 1790 entre aromas do botafumeiro, e non sabemos aínda se ese uso do galego na catedral tivo precedentes. Pero sabemos que o feito foi tan comentado que o imitou axiña a Catedral de Mondoñedo, e naquela escola mindoniense de vilancicos renace a poesía en galego e empeza o noso Rexurdimento. Que foi o que impresionou do vilancico santiagués? Posiblemente que o galego reaparecía nun entorno arquitectónico e musical comparable á Viena de Mozart, pero na voz dunha rapaza da Ulla que anda co gando. Quizais tamén a elegante transparencia dun texto no que se unen relixión e solidariedade. Empeza así. Entendámonos, Xesús, nacendo na miseria en Belén, é a metáfora da dignidade radical dos pobres todos do mundo. E a esa miseria a pastoriña da Ulla ofrécelle a calor dos seus brazos. A solidariedade cos pobres forma parte da esencia da relixión. Por iso, conmove a voz daquela rapaza da Ulla que deixa o seu gando e vén encher as bóvedas da Catedral de Santiago co seu canto solidario na lingua dos pobres, na vella lingua de Galicia, pero nun formato musical que ben podería asinar Mozart. Por iso canta: A todos cantos se vexan, a palma llos levará, e ás portas do corazón, o que quera partirá. Se na historia da nosa lingua non houbese estes capítulos ocultos, pero emocionantes, non chegaría viva ao século XXI. Só nos queda descubrilos. Póñense no medio das leiras pra espantar os paxaros. Espantallos. Como sabes? Aos que nos gusta a música clásica emociónanos esta panxoliña da Ulla meu cabo veño, porque é música de moitos quilates que ben podería ser de Mozart, pola calidade e pola época. Eu fago idea con que estado de ánimo os composteláns asistiron á estrea desta obra no Nadal de 1790, envoltos no incenso do botafumeiro, vendo como a lingua da aldea era vehículo da máxima expresión artística e relixiosa nunha época na que o galego non tiña acceso nin á vida pública, nin siquiera tampouco á vida litúrxica. Aquela rapaciña da Ulla que chega a Belén e ve a Xesús nacendo na extrema miseria, exclama: «Ai, meu meniño, meu pequeniño». Francamente, o galego é a lingua da tenrura. E tal como decía a condesa Pardo Bazán, mesmo os galegos que falan castelán, cando queren expresar os afectos, teñen por forza que botar man de palabras galegas. Abur.